Buenas tardes a todos. Vamos a comenzar este pleno. Parte resolutiva. Aprobación se procede da acta da sesión do pleno do Concello que tivo lugar o 30 de 10 de 2019. Tens alguna cousa que comentar? Non, simplemente anecdótico, estás mandando con correo electrónico antigo. É dicir, ahora de .gal, estamos promocionando .gal, esta é a única documentación que mandades co anterior, simplemente. Vale, para que o corrixades, porque correo @habana.dicoruna.es, ese onde vai. Vale, es que non sei, cando veñen os do... No, digo... Veñen o luns, porque é o que nos aparece ali. Claro, digo como curiosidade, porque o resto, despois a documentación a maiores ven como xa actualizado, o correo vas á página web, e aquí non, o correo vas á web.es. Vale, pois a luz que veñen estamos promocionando o .gal. Aparte veñen este profeso para o tema das actas e das actas, de todo o que é a xestión da sesión plenaria. Porque nos están dando moitos Claro, problemas. habería que corregirlo aí para que... Feitos a sabedes que ao final acabamos mandándoos por correo electrónico, aí algo pasa. Sí, pero creo que vai en vez de a un mellor o que vai recalentando que empezar a levantar. Sí, da competición. Eu, de feito, xa comunico aquí, Entón, non tivemos servicios. é imposible entregar documentación por relación telemática. Eu non chego a cartéis ni nada. Eu di hai un mes, non chego. Estou entregando todo como antes. Bueno, pois... Por unanimidade, se aproba. Segundo punto do orden del día, aprobación se procede do réxime retributivo da alcaldía. Ben, é unha proposta distinta, visto que no último pleno o Compromiso por Galicia dixo que se modificaba a proposta se poñía 30.000 euros, que pola parte deles que aprobarían, que xa é unha modificación aquí. Nada, comentar que igual que nos plenos anteriores, como xa dixemos, vamos levar sempre no orden do día este punto. Podes comentar algo? Sí. Tal como anunciamos no anterior pleno, dixen aquí, que se o alcalde propoñía a cantidad de 30.000 euros, íamos a votar a favor, xa que foi como dixen naquele momento, un acordo adoptado na asamblea, máis en concreto foi na asamblea de setembro. Con respecto a que este salario teña validez a partir do día da toma de posesión do alcalde, e non a partir de hoxe, que xa tratamos na comisión informativa, ese é un tema confuso, non digo por o Concello da Maña, sino por outros concellos, xa que hai varios exemplos de ambos os dous casos, non? Que alcaldes que aproban un salario que empezan a cobrar desde o momento que se aproba, e outros que empezan a cobrar con carácter retroactivo, é dicir, desde o principio. Algúns deles, como seguramente vostedes coñezan, tiveron que acudir a vía judicial, é dicir que o alcalde e o segundo tenente da alcaldía cobren a partir de hoxe ou ben con carácter retroactivo desde xullo. Desde o Compromiso por Galicia, como xa comentei na comisión informativa, non vamos a presentar ninguna emenda, nós estamos de acordo en que se cobre con carácter retroactivo, porque xa que se fixo un traballo, pois está ben que se cobre agora, é dicir, que o alcalde que non perda cartos, o alcalde e a segunda tenente da alcaldía que non perda cartos durante este tempo. Se a legislación o permite, non vamos a presentar ninguna emenda e, por suposto, vamos a votar a favor. Bueno, nos seguimos no criterio, somos coherentes con o que dixamos desde o principio. Pero tamén é certo o que comenta ahora César. O tema da emenda, non deixamos o que era outro día aí, porque hai tema de jurisdicción, e non queremos nos entrar en esa dinámica de que si é legal o informe do secretario, pero eu fei a consulta de que todos os plenos ou todas as aprobacións que se fan en pleno entran en vigor a partir do día seguinte. Iso foi como dixeron, tanto pouco, pero digo, non quero entrar nunha polémica que non venga a conto. Somos coherentes porque consenso se foi con compromiso. O PP parece que non quere ter en conta para nada, parece que, non digo a palabra así mal sonante, pero quero decir, sí, paraches algo, pero nunca houve un consenso nin que chegaron a un acordo de negociación. Iso é o que hai que darse conta. Entón, daros conta, eu vos lo digo, e desde aquí chamamos a gordura, no sentido de que en algún momento teredes que contar con todos.
Sea para as obras, sea para cualquier tipo de atención, sea para lograr o mantenimento, sea para todo. Porque se non... Malo. Eu creo que falamos personalmente este tema moitas veces. Falamos, pero non chegamos a consenso, sempre tiña unha excusa, que se o seu partido non lle permitía, que se os seus compañeiros, que se unha cousa... E igual, eu creo que este tema xa non dá máis de sí, está máis que clarificado, elevado, e, por tanto, vamos proceder á votación. Votos a favor? Votos en contra? Ben, pasamos ao segundo punto do orden do día. Aprobación se procede do réxime retributivo da segunda tenencia da alcaldía. Do mesmo xeito, vamos a mesma proposta que tiñamos. Si queredes comentar algo. Non me comentar nada, secretario. Non, digo que sempre comento un pouco de que... Pasou, falou. Sí. Nada, que o mesmo que dixen anteriormente, nos en primer momento xa dixo que non me parecía... Bueno, eso é opción do alcalde. Partir en dúas votacións, nos íbamos a votar mesmo nas dúas, entón tamén vamos a votar a favor, evidentemente. Procedemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Cuarto punto. Aprobación da modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa por actividades e servicios relacionados co higiene urbano. Ben, isto ven dado dunha solicitud que tiña o Concello para unha bonificación do canon de Sogama, leva aprobada pasando a tonelada de residuo de basura de 69,83 a 62,93. Esta bonificación ten que repetir, salir no recibo da vicinanza en calidade de beneficiario do servicio, supón un 5%. Bueno, si o 10% que sería un 5% a transformación no recibo do liso. O que se propone Sogama aplicou o Concello de Labaño en o 1 de xaneiro de 2019 unha rebaixa do 10% da factura de Sogama, da factura de Sogama. A condición eran dúas condicións: revertir esta baixada no recibo que que teñen que pagar os contribuintes, e, en lugar, adoptar medidas para favorecer ese aforro na factura do liso. En contrapartida, o Concello ten que adoptar o acordo ahora para baixar ese 10%. Entón, o que se propón é, en primeiro lugar, non aplicar as tarifas vixentes o incremento do IPC anual do 0,1% para o ano 2020, que corresponde ao período que vai de setembro a setembro, determinado polo Instituto Nacional de Estadística, que sería calculado conforme previsto no artigo 13 da ordenanza fiscal reguladora da tasa por actividades e servicios relacionados con a higiene urbana. En segundo lugar, aplicar as tarifas vixentes unha reducción do 5% para o ano 2019 equivalente a unha estimación do 10% da facturación de Sogama no ano 2019, en cumprimento das condicións da bonificación do canon de Sogama pola xestión dos residuos urbanos, publicado no Diario Oficial de Galicia con data 23 de xaneiro de 2019, e co obxecto de adoptar as medidas necesarias para trasladar con efectos económicos no ano 2019 o importe equivalente ao da bonificación ás persoas beneficiarias do servicio. E, en terceiro lugar, aplicar as tarifas vixentes unha reducción do 5% para o ano 2020 equivalente a unha estimación do 10% da facturación de Sogama do ano 2019, en cumprimento das condicións de bonificación do canon de Sogama para os residuos sólidos urbanos. Respecto ao 2020, simplemente añadir que é unha estimación ainda. Publicar hai que publicarlo no boletín oficial da provincia. Sí, bueno, este é un tema que ven de principio de ano, cando houve adhesión, que fixemos moitos concellos, non todos, pero moitos fixeron esa adhesión para solicitar a Sogama pois a rebaixa do 10% que correspondía á facturación de... Entonces, solicitouse, en xaneiro, se estaba aprobado, era unha das condicións que nos poñíamos de rebaixar o recibo do liso a medida de proporción. Ao mesmo tempo tamén nos mandan cumprir unha serie de medidas que tamén temos que corresponder a
mesma actuación co tema de Sogama. Por lo tanto, creo que é beneficio. Cando todo aquilo que rebaixe por ten, nese sentido, pues, é importante resaltalo e é importante que tamén pues, salga beneficiado o interés xeral, en este caso son os vecinos, que é a veciñanza. Sí, isto significará un aforro sensible, non? No recibo do lixo, e, bueno, pensamos que todo aforro para os nosos vecinos e veciñas é positivo, entón, como non pode ser de outra maneira, vamos a votar a favor, claro. Procedemos a votación, non? Por unanimidade, entendo, non? Punto número 5, aprobación da modificación da ordenanza que regula as plantacións e as cortas de árboles. Isto é unha modificación do artigo número 5, donde na ordenanza que tiñamos, pois, non era explícito que as empresas madeireiras tuveran que deixar unha fianza. Desta maneira, pois, queda parte do seguro de responsabilidade civil, queda establecer unha cantidad por unha fianza según a tonelaxe dos vehículos que utilizan. A modificación que establece para vehículos de peso máximo utilizado inferior a 16 toneladas unha fianza metálica de 800 euros e la prestación de seguro de responsabilidad civil. En cuanto a los vehículos de peso máximo utilizado igual o mayor a 16 toneladas, son 1.100 euros en metálico y la presentación de seguro de responsabilidad civil. La modificación estaba, que antes era O, y ahora sí. Por lo demás, con la modificación de ordenanza se requiere un periodo de exposición pública durante 30 días mediante publicación boletín oficial de la provincia por 30 días hábiles y se adopta también el acuerdo de que si no hay alegaciones elevar a definitivo el acuerdo inicialmente hablado. Bueno, isto é un pouco para intentar acabar con esa situación que temos no noso concello, que, bueno, cando se fan as extraccións de madeira, das talas de madeiras, pois, bueno, as pistas ao final quedan unhas condicións lamentables. Xa o faláramos no pleno anterior, por varios rogos e preguntas, surgira tamén este tema, entonces, bueno, pues, a ver si desta maneira, por lo menos, é un camiño hacia intentar que estas empresas pues, se conciencien neste aspecto. Queredes comentar algo? Sí, eu, unha vez que entre en vigor, diría, unha sugerencia, porque así que hai empresas que veñen, falo de Ence, falo de outras empresas non tan grandes como Ence, pero que fan todo casi por o libro, veñen aquí, solicitan autorización, deixan o seguro de responsabilidade civil, toda a historia. Hai outras mandarlle unha comunicación así, a máis usual, que por aquí, depois para ir alguna de tal, para que sepan que non as colle das empresas, porque se non hai que andar detrás deles. Eu intento que saquen a madeira, o que pasa é que sacar a madeira requer que se vamos en 20 días, como pasa este mes, pois iso é, bueno, é demencial, como están deixando, pero xa non digo os camiños, porque os camiños, con estas maquinarias que hai hoxe en día, calquera, pero sobre todo na beira das carreteras o depósito da madeira. Que aí non fai, xe é incomprensible que no medio do camiño boten a madeira cando teñen na beira da carretera principal para poder cargar e poder facer moito mellor, pois un espacio reservado. Bueno, será por comodidade deles, non sei, porque eu a sugerencia que poña se lle comunique as empresas que máis actúan por aquí para que non sepan. E incluso máis que por vehículo debe ser por tonelada de madeira, porque sí, o do vehículo vai ser... Eu vendo 20 toneladas con un viaxe de 16, xa me lo baixes toda. Pero se vendo 200 toneladas, ten que ir máis veces por o mesmo camiño. Sí, bueno, a ver, o que figura neste caso é por tonelada, porque se supón que a máis tonelada máis peso recibiría sobre a pista nese momento. Pero xa que era o que estaba anteriormente. Hai que pedir o papel que solicitan eles en este sobrar, que eles sacando o da tala, onde justifican os kilos que levan, etcétera. Hai algunhas cousas que, bueno, mellor máis fallante ainda deberíamos de, incluso nunha segunda volta, bueno, igual tocar algo máis a detalle. Poñerle un GPS. Non sei, darlle unha volta. Depois veñen facer a retirada dun punto en concreto, solicitan, e depois hai dúas fincas distintas, e justifican como un mismo punto, todo eso mellor ainda había que co tempo rizar un pouco máis o rito para esclarecer un pouquinho máis, sí, se retiran a madeira, pero na parroquia de Fiupans ou na leira do agro de arriba e no agro de abaixo, etcétera, porque sacan unha solicitud para un punto e aproveitan e cortan en dúas leiras que hai
Si queredes comentar algo para a vosa banda. Sí, dende que formamos parte da corporación municipal, o Progreso por Galicia levamos reivindicando continuamente estes problemas e trasladando as queixas dos veciños ao pleno municipal, sobre todo na anterior legislatura. Sí que creemos coherente e importante reforzar esta ordenanza, máis que nada que se faga cumplir, é dicir, que se eviten canto ou se reduza o problema este das talas de árboles que nos deixan os camiños pois todos desfeitos. Eso, estamos de acordo que se faga cumplir a ordenanza. Bueno, pois entendo que por unanimidade aprobamos o punto, non? Sí, sí. Sería Punto número 6, aprobación da modificación da ordenanza que regula o uso da extensión das áreas recreativas do Concello da Baña. Aquí hai unha modificación en concreto porque falamos na comisión informativa que se iba a dirimir a área recreativa de Chans, en concreto a instalación que temos ali. Isto é para, bueno, en principio falábase de poñer un canon diario por uso, é unha fianza, ao final decidiuse solamente poñer a fianza, unha fianza de 50 euros, que será reembolsada no momento en que se comprobe que o estado das instalacións. Se me fallo, si ten algo que comentar, era... non, ali. Los puestos anteriores, modificación de ordenanza, requiere publicación y... Na divulgación, envías na convocatoria, envías a proposta inicial, non na Porque se reposición. mandou antes. Como son de aplicación, non? Andáselo onte ainda no convocatoria. Sí, ponte. También por menos onte. Pues aí donde se informático. Porque ayer o colmante foi Informativo, vino de 20 euros. Pero bueno, non. Bueno, a ver, nós entendemos que de un concello rural as áreas recreativas forman parte do lecer, do espacio, da natureza terrestre. Debe ser usada a diestra e siniestra. É certo que hai que tomar as medidas de reglamento de uso, é certo. Oye, é un desperfecto, que dalle cunha fianza donde, bueno, pues responden con que non ter que andar sempre detrás da persona que solicita para, eu poño un exemplo aquí moi claro do que pasou, e foi no noso concello, e foi tamén en plan unha nai farmacéutica solicita unha casa terrenal para rapaces, para facer un cumpleaños. Deixaron no solo, fixeron aquilo se quixeron. Bueno, e despois anduveron dando que non foi. Temos que ser conscientes que hai desperfectos, non pasa nada, que todos somos capaces, ou pasamos por esa etapa, pudo haber desperfectos, bueno, é responsable. O da fianza non quite que por 50 euros se hace desperfectos, non sigue para nada. Bueno, é unha chamada de atención para que alguén se responsabilice de responsable. Sí, respecto a esta ordenanza, como xa comunicamos na comisión informativa do pasado luns, e como xa se rectificou, non estamos de acordo en que se cobre polo lugar das áreas recreativas do noso concello. É algo que leva varios anos funcionando ben, e pensamos que debo continuar tendo carácter gratuito. De feito, creo que este tema xa se tratou nun pleno no ano 2013, e tamén se optou por non cobrar nada. Sí que estamos a favor que para o lugar da recreativa de Chans, que se especifique na propia ordenanza que é a área recreativa de Chans, que se deixar 50 euros de fianza por se algún desperfecto. Que a persoa que faga a reserva teña que asinar un documento comprometéndose a deixar as instalacións nas mesmas condicións e tamén nas mesmas condicións de limpeza, porque é algo obvio. Colles as instalacións de unha forma e que deixalas exactamente igual. Proponemos tamén que a ordenanza regule que se faga unha lista de espera para alugala, xa que moita xente reserva as instalacións e despois, pois, cambiando, xa comentei na comisión informativa, porque fai mal tempo, porque calquera situación, pois non colle as chaves, entonces impídelle que as instalacións sexan reservadas por outra persoa. Se non se collen as chaves, se non se avisa, pois que non se devolva a fianza. Se se avisa con antelación suficiente, podemos poñer 24 ou 48 horas, que se devolvan os 50 euros e a reserva pase para a seguinte persoa. Solicitamos tamén a propia ordenanza, no seu artigo 6, di que o horario de uso das áreas será obrigatorio de 9 a 24 horas. Vou ler textualmente: excepcionalmente, tras a resolución da alcaldía, poderás usar en horario distinto descrito, sempre e cando se justifique o interese xeral
para a dita modificación. É dicir, que se queres alugar a área recreativa de Chans para estar máis tarde das 12, ten que ter un interese xeral, é dicir, ten que ser unha festa para todos. Pode ser a festa rachada ou calquer outra celebración. Eu propoño modificalo, porque non tens, facer unha cea non tens por que ser de interese xeral. Poñer por un horario de 9 a 2 da mañán, sumar 2 horas máis, e despois, excepcionalmente, e tras a resolución da alcaldía, poderás usar en horario distinto descrito, previa petición. É dicir, eludir o tema do interese xeral, porque creo que, a ver, todo mundo que vai a recreativa de Chans, ás 12 non vai para casa. E tampouco non, porque amplíen, non é interese xeral. E que se quere utilizar máis de 2 da mañán, que se lle pida permiso ao Concello, e con unha resolución da alcaldía, simplemente, pois, xa se poda utilizar máis tempo. Ben, se non tenéis ningún inconveniente. Non é inconveniente. A ver, eu creo que se puso de 9 a... Aí o secretario, creo que se puso por efectos legales de que do horario de... Os horarios. A ver... Claro, evidentemente, isto que digo é se a legislación o permite. É dicir, eu creo que non hai ningún problema... O que vai a un cumpleaños, que paga ali o que teña que facer, que bote hasta 1 ou hasta 2, ali non molesta, ni algo, non paga. Pero sabedes esa diferencia? Que se inclúe a ordenanza, non estás incumplindo unha norma. Se seguimos de 9 a 12, toda a xente que vaya está incumplindo unha norma, prohibir calquera, prohibir a Guardia Civil e multar ou... Non sei, Que miramos se a legislación permite que sea hasta as 2 da mañán e se permite, pois... E ainda que non permita as 2 da mañán, sí que quitar o de interese xeral. Porque unha cea non é un interese xeral. De acordo, miramos logo. Podes entrar para o próximo pleno. Podemos entrar un pouco. Pero non... bueno, trae un texto se queres, só teño aquí, acabo de lelo. Xa incluíu na ata, xa está, non hai que traerlo do próximo. Vale, non, a mí tanto que ten, o que estou facendo é unha pregunta, se o queredes deixar isto, esa modificación... Eu por mí non é necesario, é dicir, que se mire se a normativa permite modificar de 9 a 2 da mañán, e xa, como se estamos todos de acordo, xa aprobamos quitar o de interese xeral. Non hai inconveniente. Vale. Pois non vai complicado. De todos modos, antes de falo con vos, Sí, non hai que eu o texto, é o que acabo de ler. Está, logo pasa se queres... perfecto. Non, parece un gato, porque se hai que publicarlo para que o permito por Claro. claro. Sí, pero bueno, a publicación definitiva de contexto non sei esa cosa. Eu creo que fora por eso, pero bueno, mira, porque non sei se de 9 a 24 é o horario legal. Pero é certo que o que dices xa ten razón, porque aparte a Guardia Civil pide permisos a unhas cosas e... Levan un permiso, Claro, porque se ti estás ali pois as 2 da mañán e ven a Guardia Civil a 1 da mañán, dixe, non, porque a ordenanza permite estas 2 da mañán ou previa petición ao alcalde máis tempo. Entón non estás fora da lei. Se regula. Ben, queda así entón. Vale, por unanimidade. Punto número 7. Aprobación de expediente de contratación 2019-CP03/10. Renovación das instalacións de alumeado público con finalidade de reducir as emisións de CO2 á atmósfera no término municipal da Baña. O que se propón é aprobar o expediente de contratación mediante procedimento aberto e simplificado para a obra denominada renovación das instalacións de alumeado público coa finalidade de reducir as emisións de CO2 a atmósfera do Término Municipal da Baña, Coruña, e convocar a súa licitación. En segundo lugar, aprobarse o gasto correspondente, aplicación presupuestaria 165.618 por conta do exercicio 2019, eficiencia enerxética e instalacións públicas exteriores, por un importe de 493.183,66 euros. Se aproban os pregos de cláusulas administrativas particulares e o proxecto técnico que resirá no contrato. Publicar a licitación no perfil do contratante da plataforma de contratos del sector público e publicar tamén no perfil de contratante a documentación integrante do expediente de contratación, en particular a memoria xustificativa, prego de cláusulas administrativas particulares e proxecto técnico. A documentación necesaria para a presentación das ofertas ten que estar disponible o mesmo día de publicación do anuncio de licitación. En sexto lugar, designar como membros da mesa de contratación e publicar su composición no perfil do contratante como alcalde, como presidente da mesa, José Antonio Pereira Gil, alcalde presidente do Concello da Baña,
que está Elmira Núñez como secretario intelectual da corporación, José Ramón Rodríguez Longueira como secretario da mesa, e en caso de ausencia por causas justificadas se designan os seguintes suplentes: Rocío Camaño Jerpe, suplente secretario da mesa, e suplente secretario interventor según as normas reguladoras do régimen xurídico de función da Administración local con unha licencia de cartera real, no caso da presidencia, no concelleiro en que delegue o alcalde. E se faculta expresamente a alcaldía para todo relacionado con a tramitación e xestión deste acordo co correspondiente expediente. Matizo isto no sentido que a adjudicación corresponde ao pleno. Estamos falando do día a día da plataforma de contratos. Se hai de convocar a mesa, se fai directamente. Esta é unha petición que hai probablemente 2 anos para xulio do ano que ven, que se fixo ao Ministerio da Hilaria. Digo por orden de chegada, nós falamos en 1000 e pico, bueno, cando veo a resolución no mes de febreiro, pois fui benvida, é algo que hoxe en día ademais este Concello está adherido ao pacto dos alcaldes polo cambio climático que tanto se fala agora, entonces entendemos que é unha maneira un pouco de contribuir á mellora sustancial que se actúa en 2000, casi 300 luminarias, en 120 e pico cuadros de luz, e bueno, entendemos que iso é unha mellora sustancial e que debemos aproveitar bueno, que temos que adoptar ou aportar un 20%, pero bueno, tamén na eficiencia, na mellora e na reducción e no aforro energético, pues, tamén vai consigo tamén pues, a propia inversión. Por lo tanto, entendemos que é unha obra non fundamental, prioritaria e esencial. E a ver se o tempo nos colle un pouco o que este hasta o 18 de febreiro. Sí, son... Depois hai un ano para hacerlo. Se renovan en 2.272 puntos de luz, sustituyendo as actuais luminarias, 123 centros de medida e se disminuye la potencia de 230,82 kW a 81,08. Se consigue un ahorro energético del 73%. De feito, como comentabas, que o tempo está bastante susto por eso se falou con os dous grupos para adiantar o pleno unha semana. Bueno, vamos un poquinho nesta subvención contra reloj, pois unha semana máis é fundamental, máis cando temos un secretario por acumulación, bueno, o tempo corría contra. Estes algo dicir? Sí, non, estamos de acordo, votamos a favor para participar no plan que acabo de comentar o señor Pardeso. Entón estamos de acordo, vamos a votar a favor, simplemente que algo positivo, a eficiencia energética é importante, é necesaria, entón vamos a votar a favor. Bueno, pois de acordo con unanimidade damos a favor. Hai o punto número 8, aprobación provisional do plan sectorial do suelo rústico apto para urbanizar o SRAU 2, que bueno, era para aprobar o tema de polígono industrial, que por petición de Compromiso por Galicia queda pendente para o próximo pleno, que necesitaba máis tempo para comprobar a documentación. Considerábamos que isto, bueno, tiña certa ausencia, porque é un dos últimos pasos para poder sacar adiante o polígono industrial. Temos aí un par de empresas que se puseron en contacto para, bueno, interesados en adquirir unha parcela no futuro polígono, e queda aplazado entonces para o próximo pleno, que probablemente sea un pleno extraordinario, que levaremos o tema do POS. Entón, pois, como se acordamos na comisión informativa, pois levaremos tamén no orden do día. Agora pasamos entón a parte de control. Pero non podo dicir eu nada nese tempo? Sí. Sí, que eu pedí evidentemente o aplazamento para dentro de 15 días, cando se unha documentación, este é un tema que leva aquí moitísimos anos, mandaron unha documentación a través de unha ligazón que eu non pude ler hasta o mes pasado, non vou botar algo que non entendo, nin tienen tempo para miralo. Eu entendo que sea algo importante, pero que non hai ningún tipo de problema por deixarlo dentro de 15 días, por eso foi o que pedín, e mirarémolo, e unha vez que pillamos a información e saberamos do que se trata e do tipo de alegacións que houve, pois votaremos en consecuencia. Ben, pasamos logo a parte de control. Toma de coñecemento dos decretos da Alcaldía de 115 do 10 do 19 e o 14 do 11 do 19. No principio parece
parece ser que hubo algún correo que non lle chegou, se non vos chegou, están a vosa disposición, a ti chegouche, non? Están a vosa disposición aí da Secretaría, vale? Punto número D, toma de conocimientos dos reparos de legalidade da intervención municipal emitidos entre o 15 de 2009 e o 14 de 12 de 2009. Non hubo reparo. Ben, pois pasamos de acordo a continuidade as mocións dos grupos políticos, é unha moción de compromiso por Galicia. Sí, pero bueno, xa hai Aquí unha habíamos falado na comisión informativa de deixala pendente de un informe do secretario, entonces, se vos parece, deixámola... Sí, simplemente eso, que a través mandou o señor secretario un informe dado ese informe, temos que estudiala de outra maneira e debatiremosla e defendereina no seguinte pleno ordinario. Sí, podes buscar unha fórmula. Sí, pero xa trataremos nese momento. Vale, pois pasamos de acordo ao round de preguntas. Cando quedas. Bueno, vamos a formular logo de preguntas, pero bueno, quería empezar con el punto, si este punto a veces o tomates con seriedad ou un pouco é casandeu. Me refiero, con todo respeto, sin ningún asestur, ni nada. Pero a contestación son dúas palabras. A veces contestar, mírase ca cuadrilla de mantenimento, revísase. Preguntamos a servicios sociais. Preguntamos a servicios sociais non ten outro informe. Vamos a ver. As preguntas foron contestadas no pleno, todas, e as que non se contestaron nos plenos pasáronse por escrito. Cal é o informe que... Vamos a ver, José Antonio. No, dime. No, eu digo... Que aclaramos a que... Aclaramos, vamos a ver. Digo eu que a contestación que dades son todas, escuetas en dúas palabras. Mírase, revísase ca cuadrilla, revísase a actuación, preguntamos a servicios sociais, dubido pero non recordo, é dicir, estas palabras non son típicas de unha contestación. E depois hai unha pregunta que fixen o mes pasado foi o tema dos viaxes de iniciados. Por que non se solicitou? Digo eu que debía estar el, pero que de mandar un informe de servicios sociais. Ou por menos a pregunta está aí. A mí non me figura, non personalmente que quedei, que me comprometín a responder, a darlle resposta, non recibín a vosa formulación de pregunta. Si é certo que, bueno, pareceme un pouco increíble que me preguntes como funciona cando estabas 24 anos e ese tema era o que estaba no teu goberno. Pero, bueno, voucho contestar porque se me informei. Entón, o tema de inserso. Non, pero non era esa pregunta, é dicir, a pregunta... Claro, se non a sei, porque non a envías... Non envías. A ver, Mónica, non... Non, pero... Ti estabas no anterior pleno? Sí, estaba no anterior pleno. Escoitaste esa pregunta? E a pregunta, pero quédase en que vos, por escrito, se non se contestan, é algo que demandaches a uns grupos que queredes que teñades ter unha resposta por escrito. E vos tedes que contestou comprometer... José Antonio, que non sabes que preguntarás... Di, escoita a contestación que dá José Antonio. Porque non sei se sabes coordinar, pregunta José Antonio que informarás a servicios sociais e contestarás por escrito. Iso é o que contesta José Antonio. Pois non temos ningún problema en contestarse por escrito. Cal é a pregunta? A pregunta era que nós, cando había o tema de inserso, facíase todos os anos se facía unha reunión que a xente que participaba neses viaxes e informábase de todos os pasos, todos os detalles, e había o sorteo e todo eso para que a xente fora total transparencia. Desta vez non hubo, a mí, a xente preguntoume, por que non hubo xuntanza, porque foi un pouco así, de unha maneira que un pouco... Bueno, eu vou comentar. Ou xuntanza? Eu comento-che. Vas a ter un informe de servicios sociais, porque quen leva eso é a funcionaria que o levou desde sempre cando estaba con vos. Quer decir, a concelleira, neste caso que é responsable de servicios sociais, que son eu, non interfiero neses puntos. Pero vouche dicir como vai o sistema, porque parece ser que non o coñecías nas 24 non sei, entón che comento. Como non conocía? O inserso, vamos a ver, o inserso abre un período no que as persoas de máis de 60 anos, de 60 e máis anos que están pensionadas, poden acceder a apuntarse nunha lista para entrar en xogo nese viaxe, que este ano o Concello da Baña ampliou de 30 a 40 prazas. Na vosa época, bueno, na vosa legislatura eran 30, este ano ampliamos a 40. Vos dividíades, non sei por qué, había dous destinos.
Este ano vai haber un destino exclusivamente. Entón, vos, cando había 2 destinos e había o inserso, a xente que se apuntaba facía arriba e seleccionaba, vos facías a reunión para dividir, a ver, quen vai a Alicante, quen ten. E sorteabades un destino ou outro. Como este ano houve un único destino, non houve necesidade de sorteo, porque os que saliron o inserso mandounos un listado en función da xente que se anotou e despois son reservas, vale? Entonces, os que xa tiñan praza, Cal era o problema cos reservas? Que se reservas non ven numerados, é dicir, non hai un reserva 1, que se alguén falla dos que están titulares, pasaría 1. Non, o reserva teñen todos a mesma categoría. Entón, unha vez en contacto ca persona responsable aquí no Concello, o que decidimos é que dos reservas que sí se xuntaron, sí houve reunión, fixemos un sorteo para adxudicarlle a cada un posto, é dicir, se alguén das persoas que tiña adxudicada a praza, como efectivamente pasou, renuncia a praza, quen vai a cubrir esa praza? E houve unha orden. Xuntáronse no salón de plenos, fíxose un sorteo público no que estiven presentes xunto coa funcionaria e cada unha das persoas, porque realmente van por parellas e viñeron algúns parellos ou algún viñeron un dos membros da parella, estuveron presentes, convocouselles a cada un por teléfono, estuveron aquí e os sorteamos. E están adxudicadas as prazas e todo clarísimo. A miña pregunta e funcionou como todos os anos. Pero a miña pregunta que foi no mes pasado, a miña sorpresa, pero a sorpresa é miña, cal é que non sabe dicirle, vamos a preguntar se facía para que vos fagan un informe. Xa é a contestación que dades, non está aí, Pero si queres paso todos os pasos por escrito. No, pero a mí non me falta, ou era porque a xente me dicía, bueno, se hai un destino, hai un destino. Había 2, aquí viñan, informábase, as que querían ir para un lado, as que querían para outro, a veces non se cubría nun destino, se había máis plazas, pois iba a sorteo, depois había os titulares que había por orden. Seguimos o proceso como todos os anos, solicitouse, están as prazas adxudicadas, temos suplentes e destinos. Se é a miña pregunta, foi a miña pregunta, non foi outra cosa. Nos non van poder viaxar. Quero dicir eu que se tome, en vez de estar a veces, non era esta pregunta, falei desta pregunta, pero non era a pregunta concreta. É dicir, que rogamos que tomen as medidas necesarias para contestar con máis. Bueno, porque, sí, revisamos. Que revisamos. E agora, sigo eu vindo aquí a segunda. Deixas non lado o abandono de iso que xa falamos antes, cando fui da Renanza, que é o tema das madeiras. Vamos a ver. Eu volvo a dicir, e aí ven, revisámoslo co Brigada de Mantenimento, Siñai, Antonio. Sábelo, reitero, creo que xa é a cuarta, quinta vez. Están amontonadas na nave, están as señales tiradas, está certificada a obra, están sin colocar as señales. Andabías colocar, é o que vos pido, non pido nada do outro mundo. Igual que che contestei, é certo, igual que che contestei en outro pleno, contesto o mismo. Revisamos. Non che contestei, revisamos. Contesteiche que tiñamos a cuadrilla de mantenimento afogada de traballo, entón, según van tendo tarefas, van combinando a colocación das señais as tarefas diarias que teñen que facer. De todos modos, esta subvención é certo, está certificada, porque se non pérdese, estás acabando de colocar as señales, e digo mismo, o mellor, a esa subvención había que haberla collido ca colocación incluída das señais, porque vostede sabe que temos unha cuadrilla municipal que son 2 operarios e 2 tractoristas. Se os tractoristas están traballando, hai 2 operarios nada máis para facer o traballo de mantenimento de 98 km cuadrados que ten o Concello. Entón, evidentemente, hai días que teñen que priorizar unha cousa e días que continúan con esa labor. Eu expliquei no outro pleno, e explico agora outra vez. Está falado ca cuadrilla, na medida do posible que finalicen esa tarefa, pero están con esa tarefa e surgelle que con estes temporales, con esta chuvia, corra agua por un lado, teñen que deixarlo e por un lado, están combinando unha cousa ca outra. Entón, te sabe o que fai 6 meses ou 5 meses, a principio do verano, vamos a poñer aquí a principio do verano, estaba xa adjudicado isto, corría o riesgo de perder os cartos. Ben? Houve ainda, acuérdate que dixemos que ainda houve unha equivocación nas señales que poñen aí en 2 ou 3 bancos, esas colocaronas, ou faltan algúns.
E as outras estaban montadas ali, levan 4 meses. E o personal no concello que eso levaba, e nunha semana acababa, porque era o mástil valía, nada máis que era cambiar esa historia. E eu creo que é un abandono máis desidia estar, porque agora, claro, agora encontramos a final de ano que temos menos personal, está o tempo chuvioso, non percibe, e ao tempo, non queremos ser, sobre todo, as que fan tiradas, que retiren. Repito yo mismo, Que retiren. que están traballando neso, pero dunha Non maneira... están traballando, non me digas que están traballando, que está un e outro día por ali, é o mesmo paquete que contou o técnico para saber se recibiu mercancía, está tal cual. Non me digas outra cousa. Están traballando Non me digas outra dunha cousa. maneira coordinada. Non me digas outra cousa. Está señal, sabe? Porque a señal, colocar, é o que digo, non digo outra cousa. De que se teñan conta de que estas cosas teñen un tema. Estaba dicindo que está na nave municipal sin sacar dos plásticos nin dos cartóns. Tal cual como apuntou o técnico municipal, para sabías que hai que facer un acta para mandar para lá. O mesmo da actuación, a ver, aquí eu repito isto porque claro, das unha contestación, revisamos a actuación municipal, mirámoslo, é dicir, a actuación de Vilanova Folgueira tamén fai 6 meses que ten a obra. Todavía a puntella e a barandilla non está encargado a baranda, pois supoño que habrá que colocala e acabar a obra, cuando sabemos que está chovendo a parte que é, pero hai unha parte que está certificada, pois poña na baranda. A parte que está... Perdón. Non, a parte que sabemos que así chovendo non se pode. Agora, a baranda. Vale, Baranda que iso non pode. comento yo da baranda. A baranda había opción de traer unha de fora, decidiuse contratarse unha empresa de aquí, en concreto de Correia, exactamente, e bueno, pues, levaba un pouco máis tempo que se traía de fora, entonces asumimos o que se tarda un pouco máis en colocala, que sea feita aquí no dentro do Concello da Banda. De todos modos, según o Ferreiro Benres, está colocado, pero bueno. Pero quer decir que a baranda é o peligro porque ali hubo un susto ali, vai ter un mes ou así, entonces, non sei por non colocar. Bueno, un corto punto, eu que falaba, eu recibir máis labores de mantenimento. Fixe unha pregunta xa non me pasaba tamén. Pero, eu dixen, limpaches, cando vea unha actuación, por exemplo, para a festa, o mellor do festa, limpaches ali, labores de mantenimento, hai Vigabó en Male, que vos lo dixen, pero vai no ver en Male e vai no ver en Vigabó 10 días, 2 sifóns, toda a agua por medio da carretera e non hai nadie que vaya a apartar aquela agua. Está a poder, que vai un peciño po sacho e ao día seguinte, porque chove, o sifón. En Male, onde a fonte, a área recreativa, o paseo se nacen os tosos, o das follas. A ver, en 13 caiu un valado ali que se desmoronou co paso do tempo, leva ali máis de un mes. Xa non digo das fontes, que agora que hai agua, agora non botan agua. Agora que hai agua, agora non botan agua. Entón, eu creo que isto é algo que é vital. Que digo que é vital porque se abandone de desidios. Eu falo de Male porque pasei outro día por ali, parei, e o sifón. Simplemente o sifón, que a cantidad de agua bote vai todo pola carretera. Que está a fonte, en mano. Colle desde Mante hacia Vicobó e hai 2 sifóns, un na vaguada e outro na entrada do lugar, onde está a señal de Vicobó. Onde está a señal de Vicobó, de vez en cando hai algún veciño que levanta a trampilla e se vacía un pouco, pero claro, ao levantar valle para a leira do outro, sabemos que aquí como é, que non queren agua na finca. Tenemos parte a... Ora, na área recreativa, que pasen, eu sei que chove, pero algún día escampou, coller o cortacésped e pasarlle ao paseo, pasarlle as follas e todo eso, porque está, se leva un pouco... Bueno, o Luis Eso xa quedou aclarado que falou Mónica. A nosa pregunta solamente foi concreta, porque non se convocou a xente. El día dos destinos antes, agora pues claro, está explicado, pero da outra vez, quando ven que non hai un informe de servicios sociais, aí quedamos. Hai sobre a contestación que nos leche do taller de memoria. Eu non quero ser máis listo que nada, nin quero ser crack, nin quero ser un gurú. A persona que dá o taller de memoria, decidimos que queigades, non é a persona adecuada. A min, se hai que preguntar a Juanma, que é a persona capacitada da historia, eu pregunto o que fai a falta, pero non é a persona capacitada. É dicir, o taller de memoria non requere que non é unha actividade lúdica, que aquí dá a casualidade que agora entendemos, de xogar cos pequenos, xogar cos maiores, de facer non sei que. Eu se vou a un podólogo, non me vai a operar de cardiología. Iso é o que pergunto eu. E isto é o que está pasando. Bueno, vamos responder. Sí, non, pode responder, pero é unha actuación que eu vexo. Bueno, é modín. Esa persona estuvo traballando
traballando, bueno, só vou empezar por aí, xa estuvo traballando 6 anos, taller de memoria, baixo teu... No taller de memoria, no. Vale, bueno, pero deixasme... Mira, non me digas, eu estou falando do taller de Sí, memoria. pero non me deixaxe acabar a frase. Entonces, por favor, ora, lo deixeche acabar a ti, e deixe que me respetes mentras falo. Entonces, estuvo traballando 6 anos baixo teu mandato. Non traballou comigo. Bueno, traballou para a empresa e Empresa. traballaba Bien. en instalacións do Concello, vale? E que era o seu alcalde. Entonces, bueno, traballaba, había certa vinculación co Concello da Baña, non? A empresa. Poñámoslo así, a empresa, que é a mesma empresa da que estamos falando. Ti incides en taller de memoria. Eu estou falando de estimulación cognitiva, como te expliquei no escrito, porque aí sí que me explayei, non podes dicir que nesta vez fui só revisarei, non, explayei na resposta que che remitín. É algo de carácter lúdico e non estamos falando de algo clínico, porque ti se vas a un podólogo, efectivamente, estás falando de algo clínico, que ten que ter os permisos e a formación, correcto, clínica. E eu non estou, e aparte, como me toca a mí na área profesional, eu se fora algo que estamos facendo a nivel de intervención clínica, efectivamente, teria que ser un pedagogo, un psicóloga. Entonces, evidentemente, pois sí, podería, aí entraríache, e daríache toda a razón do mundo mundial. Entonces, el ten as titulacións, eu pregunteille, asesoreime ca súa propia empresa, e efectivamente, como me dixo o seu xerente, que o citei e do Concello, e a propia persona que ti estás mencionando, entonces, eles ten todo en regla e todo claro. E me di que vos remita, que efectivamente, a empresa e o seu xerente que está disposto a falar con vos e explicarche, darche a documentación que é necesaria. Entón, eu como sei que non incurrimos nunha ilegalidade... Non, pero se non estou dicindo... E tamén che digo que a xente... Non é... Entende a pregunta, a pregunta non vai por ilegalidade, que non falei de legalidade. Digo que para a realización... Que non che gusta a persona, No, pero non me gusta a mí, que a mí non me dá o taller de memoria. Vale. Porque Dios me libre que me dé esa persona a mí un taller de memoria. Dios me libre. Porque entonces había digo... Estás prejuzgando. No, estoy prejuzgando, no. Estoy diciendo algo... A ver, estoy diciendo algo que me dixeron. Eu digo con eso que esa persona, creo, estou equivocado, se lle preguntei e tal, que non é a persona adecuada para realizar ese tipo de actividade. Simplemente. Agora vou facer unha pregunta. Eu fago a pregunta, fago eu, e ti contestas. Eu non se vou facer preguntas. Non, te podes facer a pregunta que queiras. Eu digo que non é como dixeron a min que non é. Porque cando está unha persona en os anos anteriores que estuvo facendo talleres de memoria, estimulación cognitiva. Pero mira, estuvo persona especializada e tiño o título. Aí sí que te digo que sí. Está aquí a miña compañera que é a que levaba iso e digo xa o nome. Ahora non me veñas a dicir con eso. Como me dixeches en plenos anteriores contas actividades da miña área que faz críticas e protestas porque che ven e che din e tal. Exacto, sempre que o din. Como che respondí en outras ocasións que veñen ao Concello é que tramite unha protesta formal. Eu neste momento que che podo dicir é que neste momento temos actividades no Centro dos Maiores da Baña, temos en Mordoeste, temos en Fiopás, temos en Toitosende e podemos ampliar, é dicir, en Mordoeste temos 2 sesións semanais, 2 días a semana, en Fiopans temos 2 días a semana, en Toitosende temos case 15 persoas apuntadas e na Baña de luns a venres. Si tan malo fixera ou houbera tantas críticas, pois evidentemente eu sería a persona encortada. Mónica, non me vayas por cerro dúbida, ni me vayas por non, estou che dando datos objetivos, os objetivos me estás dando. Non, datos objetivos non, estou preguntando para esa actividade en concreto, non digo outra cousa, outro tipo de actividade, actividade deportiva, outra historia, é un crack. Eu entendo que as persoas son crack, non entendo de todo, nada máis. Señor Cardexo, estou me centrando esas actividades que estou mencionando, esas actividades en parroquias, están impartidas por esta persona e trátase desas mismas actividades. Non lle estou dando cifras de cantos alumnos temos na escola de música, por exemplo. Que no taller, eu refierome a eso porque, como di, eu creo que tamén, oye, se ten o título, ou ten o diploma, ou que sea. Digoche que non todas as persoas que realizan as actividades están especializadas en todo. Vale? Iso é o que eu quero poñer de manifiesto, nada máis. Porque aí creo que estou no certo. Estou no certo, e ti, que defende a persona, sí que o defendo tamén. Realizou actividades deportivas aquí, estuvo co tipo de fútbol, estuvo con actividades deportivas, estuvo con un motor deportivo, estuvo outro tipo de... Por tanto, pero digo, na actividade concreta non estuvo él. Non estuvo él, ni non mandou o anterior fama o gerente. Mira, acabas de decir algo que non está suscrito totalmente o que dis. Crees
crees que é igual antes de lanzar esa acusación, quizás te tes que non é informar igual, pela non é titulación igual, e despois non é igual. pasmo encima da Mónica, mesa. aquí Non é o creo. seguramente ti ahora estás de acordo comigo en eso, de que un podólogo non vai atender a cardiología, entendes? Ten que haber unha especialización. Vale, é o chaval Profesional. ese que fai esa actividade, me parece moi correcto que pode facer todo tipo de actividades. Menos esa. No, esta creo que non é a adecuada para realizar, nada máis, eu penso. Vale. Todo xa está, non Pois hai eu outra cousa. defendoche que sí, e a Vale, empresa vale, tamén. xa está. Bien. Bueno, a empresa que depende, é normal que Temos mande. dúas visións Vale. distintas. Vale. Volvemos a insistir, é outra pregunta, sabe? Uno dos grupos políticos que forman, xa está falado que é o do tema da mesa de concentración, e xa falan, por lo tanto, só non teño aquí para levar. Esta é unha pregunta importante que me trasladaron os pais e me trasladaron tamén desde Negreira, donde Negreira quixeron montar, poñer unha moción de non, unha moción non lle están participar. Que na demanda de petición dos pais dos rapaces e persoas que acuden á Fundación de Discapacitados, que é un traballo de integración, están realizando, é un traballo precioso que os rapaces pois fan unha labor encomiable, que a parte das condicións que desenvolven no seu traballo que sexan as mellores, que é o Concello da Baña que o fumo ali axuda e a costea ingresando os cartos, pero nós ingresamos os cartos e non queremos, e quero poñer manifiesto. Ingresar os cartos non significa, porque se demos cartos é para actuar a que sigan facendo actividades e todo o que sea. Ora, se llevamos pagar o taxi dos de Negreira, os da Baña, cando nós nos fai un esforzo encomiable de que, Mónica, non... Si, ti levanta a mão o que queira. Sí, Porque eu estou vendo, e non acabaches. É que non sei que levantes a mão. Parece mentira. Este tema, bueno. Sí. Se me queres deixar falar, falo. Se non queres... Levantei a man, o que me estás Aquí atacando. sabes que vou falar. Sabes que vou falar. Acaba, Andrés. Por favor. Acaba. Por favor. Faga a pregunta. Aí vas un pouco de... Faga a pregunta. Se vas así un pouco de eso... Pediche respeto a tua compañera acaba de decir chula. Bueno, Cando ela pediu respeto desde o... A ver, non reiterativamente... tenemos No, entonces pido respeto tamén. Vamos a estar... Mire, eu vou aquí. Eu é unha... A ver, se nós ingresamos os cartos, queremos que ten o edificio ten unha gran cantidad de deficiencias, entre elas a humedade. Trasladamos pais. Tal e para ver. Debemos corregirlo. Tomar as medidas necesarias para corregir esas deficiencias. Non dixen outra cousa, nin quero dicir outra cousa con esta pregunta. Dixen o do taxi porque eu dixen que nunca debíamos o Concello da Baña pagar o taxi dos de Negreira. E tiñan aí unhas facturas atasadas que non sei se pagan, se non. Eu non entro en eso. Dixen que nunca debíamos pagalo. Respecto a esa pregunta, o Concello da Baña fixose cargo desa débeda de 16.000 euros que tiña adquirido o Concello. Non era A débeda. Fundación. Non era débeda. Para vostede non era... Ahora deixeme falar a min. Sí. Para vostede non era débeda. O Concello tiña unha débeda de 16.000 euros e outra moral por non pagalo sen tempo, personal da Fundación ter que estar con 3 nóminas atrasadas sin cobrar. Unha vez que se ingresan esos cartos, a Fundación ten unha dirección que é a que di como se gastan esos cartos. O sea, unha vez que se ingresan esos cartos, a Fundación ten unha presidenta, ten un presidente, un serie de organismos que son os que deciden como se invirten esos cartos. Entón, no Concello da Baña, o pago que faga a Fundación non é cousa nosa. O sea, a Fundación ela mesma traballa cos seus ingresos, cando teña unha necesidade, traballarse con ela como estamos traballando a día de hoxe. O que non podemos, e non debemos, nin podemos, é dentro do Concello, decirlle como ten que organizarse económicamente a Fundación. Está dicindo non sei que... A ver, escoita. E unhas deficiencias que hai ali. A ver, digo, se hai humedades, se hai unhas deficiencias que se deben actuar, o mesmo que desde o Concello se fai todo o posible a través dunha fundación para que dé 6.000 euros para unha axuda para actividades, ou mesmo que o Concello entregou os cartos, que cando nós non entregamos os cartos tiñamos un informe do interventor e do secretario, pues, moi claro que se entregou. Eu fixen o que desde a intervención mandou actuar, nada máis. Porque cando se pediu aquí era para pagar atraso. Das nóminas era adiantar os cartos cando non recibían os cartos da Xunta, porque tardaban en no mes de xaneiro e febreiro. Eu digo que desde aquí é unha suxerencia que para que se deben tomar as medidas necesarias para cumprir con esas deficiencias. Eu non estou dicindo como temos que facer. Se está caendo o tellado, pues habrá que arranxalo e tomar as medidas necesarias. Nada máis. Eu non digo como debe facelo.
Porque a lei de masa aquilo é escueto, é só ata cabalo o reo que se leva na fundación. Pois creo Ese creo, ou a través de solicitar unha subvención, que é un organismo non se pode institución, o asunto da Diputación. Simplemente, se a pregunta que... Pois queda clarificado. Non sei o que a donde de vos como... O Concello ten reunións periódicas. Claro, se para que lle traslade, a nada máis. Fundación, en o momento que a Fundación nos traslada necesidades, nesas reunións analizamos e damos prioridades de maneira conxunta as necesidades da O Fundación. mesmo pode trasladar por medio do colegio desde outro tipo de... Pois entonces non é nada do outro mundo, non sei por que había tanta precipitación, verdad? Bueno, solicitamos o da RC recibino ás 3. Eu comenteiche que podías vir a velo cando quixeras. Pero ti piches outro día, piches outro día, ti piches outro día a ti tú. Escoite, eu dixenlle que cando quixera que eu tiña lita. Lita, vostede, fomos os dous ali e dixo, non teño correo, que me cambiaron o correo, eu non sabía se tiña lita. Eu reenviei yo personalmente. Aquí ao señor secretario, Reenviei yo personalmente. E ao final sei de onde está, ao mellor estaba pero non, vale, é igual, está, pero é algo que podemos acceder a puntos, o mismo que ahora solicitamos ver o expediente da justificación das obras da subvención esta tanto de mellora da eficiencia energética de País de Vilar Novo como a mellora do parque medioambiental do CPI da Baña, a o expediente de justificación. Cando queira está a súa disposición. Outra pregunta é que se toman medidas para erradicar o tema de vertederos non controlados, porque están por aí, de verdad, eu estou preocupado que non son centros de concello, estou preocupado, ou creo, usando esa palabra, Mónica, creo que non son centros de concello, porque os colchóns todos amontonados, non creo que aquí haxa xente que vemos os colchóns todos, non? Pero tamén o crees que tampouco sabes, entonces claro. Pero pensando o que estaba vexo, pero sabe, a verte de suportar sabe o que é, se é amontonado colchóns, que están que de un lado, sácanlle un muelle, ou o tema das rodas, ou o tema dos plásticos, ou dos televisores. Hai no Retrosel, arriba, Suevo, San Mamés, hai algúns máis grandes que outros. Alá na Fadoira, aquilo é incontrolable 100%. Está no noso territorio, está na... Ben, todo como está, aquí hai unha petición do outro día dos veciños para que o miredes, eu solicito aquí un que vai ao técnico ali comprobar dos vertidos da granxa dos bisóns que hai ali en Menge, vertidos hacia a estrada. Sí que ten, a parte dos vertidos, hai uns valores nos abundos, Eso, bueno, isto só hubo queixas, non é da Urasol, que só hubo de moitos anos atrás. Digo, se o canal dos vertidos, bota aí. Temos parte do técnico municipal que vai a mirar a ver cal é o problema, se hai alguna fuga, se hai algo. Non, a fuga, é que abren a comporta e... Mira, que eu non sei se é así, se non. Se sabe vostede que é así, xa non mandamos o técnico. Eu digo que vai polo planeta abaixo. Vai polo planeta abaixo... Isto xa foi unha pregunta, xa fai 2 meses ou tal. A ver, a carretera da Diputación, ainda que seamos 3 km, somos pequenos, é pequeniña, é fácil de... Hai que decir, a Diputación hemos da brigada que chamarlle 1, 2 ou 3 veces a Marcos. Sabe que... Sí, pero... A forma de que veñen é esa, estamos neso... Estamos neso, pero vamos a ir 4 meses hasta que ha de que no árbol e ha de ir a brigada municipal a sacar o árbol. Seguro, Non sería a primeira vez que pasa. Non pasa, non. Xa pasou, é botarlle sal a carretera, todo. Sabe como funciona o tema. Pero quero dicir que tamén lle temos chamada a marca despois o día que ven, deixa eso impecable. E por último xa, rogaría, este é un robo xa, pero que lo deixaron moitos, estamos en pleno inverno. Moitas dificultades en moitas parroquias para ver a televisión. Eu sei que non é... Sí, eu, Ana Riste, pero eu traigo aquí unha petición porque se a xente non ten, é dicir, e dades un teléfono 900 non sei que, chaman e dalle 1000 voltas, eu creo que desde o Concello debemos aportar os medios necesarios para contribuir a que a xente teña e podan ver a televisión decentemente. Porque a mellor me dixeron a min os técnicos que ir aos repetidores que hai 6 ou 7. Non sei, hai un, na Ermida hai outro, non son hai outro. Coméntese.
Acabo. Sí, sí, con eso... Ben, con data do 23 de setembro pusémonos en contacto co organismo competente da Xunta de Galicia, Secretaría Xeral de Medios, para solicitar un estudio porque, bueno, é nefasta a emisión da televisión aquí. Ben, viñeron aquí, contestáronlo, que se iban poñer a funcionar o día 30, mandaron un informe o día 23 de setembro, foi cando lle remitimos nós, eles viñeron aquí, fixeron as pertinentes medicións, onde nos mandan foto adjudicando que estuveron no Concello facendo as medicións pertinentes. Está aquí a copia do informe, que recibimos o 30 de outubro, onde en distintos puntos do Concello, ca furgoneta, onde estuveron facendo as medicións correspondentes. A conclusión, que o problema maior é dos nosos repetidores, 5 que temos. Solicitei a GST, que é a empresa que mide os repetidores, despois de facer un estudio dos 5 repetidores que temos, o único que estaba en condicións era o de Marcelo. O resto de Gosende incluso tiña as antenas tiradas, o de dentro sin armario, o que temos na Pena, a conexión non estaba hábil, estaba rota. Non, nós temos ali un aparato noso. Aparte do repetidor da Pena, temos ali nós un repetidor. Pero se arreglaban eles cando... Bueno, é municipal, estaba cortada a toma de corriente, etcétera, etcétera. O de Fampousa hai que cambiarlle o armario, o filtro C4548, con un presupuesto de 2.424 euros. O de Marcelle é o único que está en condicións. O de Nantón, un presuposto de 557 euros, hai que cambiar as antenas que estaban nun estado penoso. O de Corneira, 4.055 euros, posto que estaba en un total abandono, con un armario de 1.100 e pico euros, filtro de salida de 6 canales, a antena terrestre estaba inservible, a revisión dos equipos que a mitad hai que tirar con eles. Resumindo, que me pasaron un presupuesto de 8.625 euros, que vanse poñer cos traballos, teóricamente iban a quitar esta semana, pero por as condicións climáticas que non poden traballar con temas de corriente, vamos a mirar de poñer esos repetidores todos porque estaban en un estado lamentable de conservación. Entonces, no momento en que teñen a capacidade de empezar a traballar, pues vanse poñer con eles. Unha pregunta máis? Bueno, ben. Antes de nada, anunciamos dende Compras por Galicia non imos volver a autorizar e atar en pleno sen justificación previa, salvo enfermidade, causa de forza maior ou por urxencia aprobar algún punto. Creo que temos un pleno cada mes, o doble de plenos que a anterior legislatura. Creo que hai que organizarse un pouco para non andar adiantando. Por iso pedín que se cambiara un punto de orden do día, porque non, claro, adiantades e metedes aí o que se vos vai ocurrindo. Creo que levar a aprobación e ser máis serios entón desde o noso grupo político, a non ser algo urxente, non nos vamos a cambiar. Tamén anunciamos tamén que íbamos a facer unha proposta para a revista municipal, quero que conste en acta, por favor, que entregaremos nos vindeiros días. Queremos solicitar unha explicación sobre as respostas anteriores. Eu sei que estou de acordo que isto son respostas que parece que non queredes contestar, contestadas sin querer contestar. E só miraremos a tal. Dicen sempre que eu creo que as preguntas que fai a oposición deben ser respostadas e entregadas por escrito, é unha opinión miña, que pareceme ben e tamén valoro e agradezo que se me contesten no mesmo pleno, que se incluya na ata, pero que se me dea unha resposta ás miñas preguntas argumentadas. Non valoraremoslo, miraremoslo, non recordo, etcétera, que non parecen respostas dun grupo de goberno. Respecto, vou pedir as explicacións das respostas anteriores. Respecto ao trail, no anterior pleno preguntei por que non se dera a camiseta serigrafiada e vostedes contéstanme, considerouse que tamén sería importante que o agasallo fose algo diferente, non cotiar. O estoso cumpre con estes requisitos. Non foi posible serigrafiarlo co logo do Concello porque operativamente era complexo
posto que había que validalos todos e non había tempo para facelo. Bueno, se grafiar os toxo sería unha, baixo o meu punto de vista, unha parvada. A miña pregunta é, quen decidiu iso? Vostedes ou a asociación que organiza? O grupo que organiza. O grupo que organiza? A Bueno, asociación que organiza. pois desde aquí pido novamente que conste nota, por favor, que cando se faga unha carreira ou un trail que se dea unha camiseta serigrafiada polo Concello, para que se... Volvo a repetir igual que outro pleno, que parece que non quedou claro. Que cando a xente leva a camiseta vai outro tipo de carreira se promociona non só o Concello, senón a carreira do vindeiro ano. É dicir, a min que, bueno, que sea algo diferente. Bueno, eu non considero importante, algo diferente. O só a carreira da súa camiseta. O 90% das carreiras que se vai. Entón pido que para a próxima, camiseta serigrafiada. Se non hai camiseta técnica, se non hai camiseta máis cara como a da anterior, dá igual, unha camiseta. Na pregunta número 3... Vamos a Sí, contestar. por favor. A ver, acabas de dar aquí as cifras. Prácticamente no 90% das carreiras será a camiseta. Quizás, moitas veces, o factor diferencial é o que gana. E realmente, o estuxo que se dou non era que era un estuxo profesional. É dicir, había unha lámpara que usan habitualmente os corredores de trail profesionais, vale? Había unha banda que tamén se usa a nivel profesional, non é a banda que compras para... Entonces, era material que estaba vinculado a temas profesionais de trail, que realmente a maior parte das persoas que correron, quizáis si é certo que nos puido, e aí, como eu participei, podo dicir desde o meu punto de vista, como na andaina, quizás a min, pois, ou era preferido a camiseta, porque fun facer a andaina, pero é verdad que a nivel profesional, os profesionais, si o valoraron moi positivamente, porque realmente é algo que non se dá habitualmente, porque din que eles están cansados de camisetas. E claro, se ti vas a dar unha camiseta a este tipo de personas que efectivamente compiten a nivel galego e incluso a nivel nacional, non lle vou a dar unha camiseta de teño que dar unha camiseta profesional. E si é certo que a nós, os patrocinadores, que eran os que ofertaban a camiseta non era da calidade nin semellante da que se deron ano pasado. Entonces, a dinámica era ou baixamos o nivel da camiseta con respecto ao ano pasado, ou damos algo diferente, técnico, que si, bueno, pode suplir e que pode resultar atractivo. E esa foi a decisión. Ben, Que pode gustar ou non. non estou de acordo no que estás dicindo. Creo que persoal profesional debería haber, non sei, 10 corredores cada, non sei se chegaría a eles. Creo que a camiseta co logo e co noso nome do noso concello e o escudo é moi importante. Por iso pido que se queres os 10 profesionais que viñeran entreguenlle o kit estes meros auxilios, pero volvo a dicir que é importante as camisetas non para a camiseta en si, senón para promocionar a propia carreira para vindeiras edicións. Con respecto á pregunta do Facebook do Concello, recordan vostedes que no outro pleno dixe que me parecía raro que en todas as publicacións que hai do Concello da Baña, en todas as críticas que hai, non digo casamento nin pouco, pero hai críticas de xente, só se lle contestou unha persoa. A unha persoa se lle contestou. Me parece raro, que se contesta máis en termos de dentro do Concello traballamos arreo, lamentamos que te sintas dese xeito, é dicir, totalmente subjetivos. O Concello ten que ser objetivo, porque o Concello de todos, non de 4 ou 5 personas, o Concello de todos e de todos. A contestación que me dan vostedes é a empresa solicita ao Departamento Municipal responsable unha contestación e dentro do Departamento redátase a contestación. A empresa só solicitou contestar a esa persona en concreto. E tenemos que ver que o departamento oficial do Concello contesta traballamos arreo, lamentamos que te sintas deste xeito. A ver, volvo a pedir seriedade e volvo a pedir objetividade ás redes sociais, a página web municipal ten que ser obxectiva para todos e para todos, non para contestar unha persoa sola que non sei a quen lle apeteciu contestar. Dicir algo, Coutinho? No, esa pregunta xa se che foi contestada no anterior pleno. Non entendo que... Non entende. No. Pois repítolle. Que departamento municipal fixo esta contestación? Porque di un departamento municipal, non sei que departamento haberá aquí no Concello. Quen contestou? Contestou na alcaldía. A alcaldía. Acabamos. Aí estamos. Era evidente. É dicir, é evidente.
Pois pido, por favor, seriedade e objetividade nas respostas, que vostede non ten que A contestar. resposta foi objetiva e foi seria. Que a ti non che parece outra cousa. Aí sí, de todos os comentarios que nos vimos, só se acordou a esa persona en concreto contestar de forma dentro do Concello traballamos a reo. Lamenta vostede que se sinta dese xeito. Eso conteste no seu propio Facebook ou no do seu partido, pero non nun oficial. E repito, o Concello da Baña é de todos, non só do que vostede queira. César, hai unha cousa, ti non vas a decir o que temos que contestar ali, o que ten que contestar o Concello. Non, eu podo dicir que... Podeche gustar menos ou gustar máis. Non, E a non é serio. decisión tómase desde o Concello. Pero non é Cando serio. se cree que é necesario unha contestación... Un solo. Cando se cree... Que vostede está na realidad unha persona. Repítoche, cando se cree que é necesario, contéstase. Bueno, pois volvo pedir por terceira vez seriedade. Ese non é o seu Facebook personal. É o Facebook do Concello e hai unha que... resposta seria. Vale, seria e obxectiva. O Concello de todos, non só do seu. Correcto. Bien. E tamén me extraña moito que a empresa dixera a vostede conteste ese mensaje só. A empresa non dixo Bueno, contexto mensaje. agora A empresa dicir... ponse en contacto con nós por ese tema. Como? E eu decido si se contesta ou non se contesta. Entón, vostede mente. Bueno, A empresa solicita ao Departamento Municipal Vamos a responsable... decir o mismo. A empresa, cando ve algunhas cousas no Facebook, pose en contacto con nós, porque é a empresa que maneja o Facebook. Creo que non hai máis volta. E aí decídese si se contesta, si non se contesta. Igual que se deciden os contenidos que se suben ou que non se suben. Pero acaba de dicir vostede que non é a empresa. E non hai máis. E a contestación é a empresa só solicitou contestar a esa persona en concreto. A empresa solicita ao Departamento Municipal responsable unha contestación. Non o líes, César. Non o Non líes. estou liando, estás liando vostede. Non, estás dando aí 4 voltas e se No, contestei porque 2 eu veces. xa sabía que era vostede que contestaba, porque esta forma de Pero expresarse vamos- non la ten unha empresa pero vamos a ver. de comunicación. Continúa. E ni me parece objetiva, ni me parece serio que vostede Non che conteste. parece a ti, Que estou vostede dicindo que é conteste. objetivo Vostede e faixe serio. un Facebook E non se vai o que contestar dá o que gana. queras ti, vais a contestar o que se diga dentro do grupo de Bueno, goberno. xa veremos. De acordo. No outro pleno pedí Por favor. perdón. No outro pleno pedí que publicaran vostedes na página web ou no Facebook un anuncio para ofrecer a publicación de ofertas laborais. Non se fixo. Vou dicir que, por favor, que as ofertas de traballo que cheguen ao Concello e que se entenda que se van publicar, que vostedes dixeron que eran todas, por favor, pido de novo que se faga esa publicación. Que se diga, calquera empresa que queira promocionarse na web do Concello, que se faga. Ou senón, que non se volva a promocionar ninguna. Para dar transparencia, porque, volvo a repetir, o Concello é de todos e de todas. Volvo a repetirche que todas aquelas empresas que se poñen en contacto co Concello ofrecendo un posto de traballo, si vemos que é un posto de traballo para o Concello, transmítese ao departamento Para o Concello correspondente. A ver, César, vamos a ver. Eu creo que está ben claro, hecho dicen ben claro, cando unha empresa se pon en contacto con nós ofrecendo un posto de traballo, Do Concello solo. como do Concello solo. A ver, se é unha empresa de... No, pode ser en Santiago, pode ser en Ferrol. Vale. Pode interesar a vicinanza da Baña. Entón, ponse no Facebook do Concello. Van vostedes, De acordo. como eu pedí no outro pleno, como sigo pedindo agora, que por favor que consten ata a publicación na web, un anuncio para ofrecer a publicación de ofertas laborais, ou non o van a facer? Faremos. Vostede di que o fai o que quere, pois non sei. Eu non digo que fago o que quere. Mira, César, un poquinho de seriedade. Estamos nun pleno, Eu estou facendo as preguntas, estou sendo moi correcto, me parece. eu só te digo un poquinho de seriedade. Eu estou De acordo? serio. Desme rir, vale, estou serio. Acabo de dicirlo. Seriedade, por favor. En Continúe. seriedade, eu sou unha Continúa. persona seria e coherente. Sí, sí, continúe. Creo, bueno, ás veces non. Non lle aviso outra vez. Que? Que non lle repito outra vez, que sea serio. Pero estou sendo serio, José Antonio Pereira. Estou... Continúe. Pero o ritmo que queira, non o que me poña vostede. A mí, a ver se vou ter que ler isto rápido. Vostede contesta con 2 palabras e teño que ir a... Home, seriedade vostede. Volvemos solicitar que nos entreguen as respostas con maior antelación. As respostas do pleno que vostedes non contestan a través da ata, recibín onte mesmo a ata. Isto é unha reclamación que vostedes, cando estaban na oposición, porque as cousas olvídanse moi rápido. Cando estamos na oposición é unha constante. Dicían a todos os plenos, pedían igual que nós tamén, que as atas e que as respostas que se contestaran con unha antelación suficiente para que nos dera
Os membros da oposición, tempo para lelas e para facer o noso traballo. Repetiron vostedes tanto como compromiso por a licencia. Pero ahora, entreganos o día anterior. Bueno, as respostas son isto para ver. Dúas palabras e contestar. As respostas estamos las dando prácticamente todas na sesión plenaria. De acordo? A acta a min deuseme onte As ás 8. respostas estamos las dando todas na sesión plenaria. Outra cousa é que a acta che chegue a hora que che Vale, chegue. pero tamén me refiro que trae as respostas máis a acta, con tempo para que me dé tempo de facer o traballo político, igual que pedimos ustedes. As Estaban respostas no digo PSOE. que se estamos dando prácticamente todas nos plenos. Bueno, eu vou dicir que a acta, por favor, que me entreguen con antelación. A acta, que é onde están as respostas por escrito, que tamén, como dixen anteriormente, gustaríame que as respostas se me entregaran por escrito argumentadas, non en dúas palabras, que parece que non queren vostedes contestar. Esta xa falamos algo, xa falou vostede aquí do tema da televisión. Nos últimos meses estamos recibindo queixas por problemas con a recepción do sinal da televisión e perda de cobertura móvil en diferentes parroquias, trasladamos estas queixas ao pleno. Onte decatamos pola prensa, pero bueno, eso xa é o normal neste grupo de goberno, que se entremos as cousas pola prensa. Que o Concello vai facer unha versión de 9.000 euros para solucionar este problema. Xa explicou que tipo de avería e tal, e gustaríanos que estas cousas nos entráramos previamente, non pola prensa. Solicitamos explicacións oportunas ao Concello da Baña referentes á celebración do trail. Outro sobre o trail. Coméntanos que o Concello utilizou unha parcela de titularidade privada para que aparcaran os coches sin pedir ningún tipo de permiso ou autorización ao propietario. Queremos saber se é certo ou non. É certo? Contestaremos para non ter dúbidas aí, pero entendo que sí que se pediu permiso desde logo. Por escrito, ten un permiso por escrito? No, falouse personalmente ca persona. Vale, pois solicitamos nese aspecto de seriedade que se pidan permisos por escrito. É dicir, hai algún problema ali con algún coche ou algo e a ver quen se fai cargo desa, se non hai nada por escrito. Solicitamos explicacións sobre a suspensión da excursión cultural organizada polo Concello para a Ponte da Constitución do día 5 de decembro. O propio cartel da actividade indica que se abre un prazo de inscripción o día 4, pero despois, 4 días despois, o día 8 de decembro, anuncia que suspende por non acadar un grupo mínimo de persoas interesadas en participar. Eu non sei se vostedes pensaban que se ia apuntar todo o mundo en 4 días, ou cal é o motivo, porque non se dá máis tempo á veciñanza para que se anote, porque se queda neste tempo ainda estábamos a tempo para anotarse. Eu supoño que, non sei, un grupo mínimo non sei canto será, 30, 40 ou 50 persoas. Dar só 4 días para que se anote esa xente, eu creo que se se dan 4 días se sabe que non se vai facer. Non sei se me pode contestar. Pasamos a contestación no próximo por escrito. Perfecto. Queremos tamén coñecer que sucede coas clases de pilates para adultos. A mí tamén me toca profesionalmente eso, como dixo na anterior nunha resposta ao Partido Popular Mónica, a mí me toca profesionalmente, somos de educación física. Penso que para dar clase de pilates ten que ser unha persoa titulada, é unha cousa seria. Decidiu varias queixas de que se cambiou a monitora, que se modificou a temática, que se informaba previamente, causando queixas de veciños e veciñas. Queremos explicacións sobre este tema. Vale. As clases de pilates impartense 2 veces a semana e hai unha monitora profesional do tema que leva varios anos impartindo as mesmas, que por un motivo personal tivo que ausentarse 2 semanas. Entón, a empresa infórmanos de que esta persona vai estar ausente e que vai acudir con unha persona, parto da base de que formada para impartir estas clases. Esta persona imparte unha clase e, efectivamente, esa persona cambia non é pilates, e que ela non é profesional de pilates, e que lle vai dar unha clase de ximnasia de mantemento. Nós recibimos as queixas de persoas que asistiron a esa clase foi un martes, nós o mércoles tivemos chamadas aquí, que chamaron ao Concello, e efectivamente eu comuniquei ca empresa e dixenlle que efectivamente eso non podía ser así, que unha de dúas, ou ben se non tiñan unha persona formada que impartira as clases de pilates, falaran cas usuarias e non as retomaran hasta que se reincorporara a titular,
ou ben que tiñan que buscar unha persona e, efectivamente, pois, houve unha sustitución e, bueno, e agora está outra persona. E agora que queda? A Agora primeira titular, no, outra? está a primeira titular e incorpórase a semana que ven. Que volve, foi por motivos personais faltou 2 semanas, Sí, a no. 4 clases en total. Entón, impartiu unha clase unha persona, houve, bueno, unha serie de queixas, e agora estas 3 clases fixoas neste caso, é un monitor profesional do tema que é de Santa Cruz. Entendo que a empresa ten que pedir explicacións. Sí, Eu sou efectivamente. monitor de pilates, é unha titulación moi cara, é un tipo de entrenamiento para non dañar, non é calquer tipo de actividade Exactamente. física. Entón, cambiada, hai outro tipo de clases que sí que se pode variar, pero a que se dou creo que non era máis correcta. Cando alguén paga por pilates, que calquer persoa pode entender que se suspenda ou que se cambie a clase en un momento determinado por algo parecido. Claro, eso foi o que Entón, se... tenías de pedir Claro, explicacións o que lle antes, comentei, eu chamei a Juanma, que é o xerente, efectivamente, eu dixenlle que era mellor falar cas usuarios, que todo o mundo entendería como a persona por motivos personais falta 3-4 clases, e que despois que se recuperarían, e que efectivamente, porque Pilates, aparte toda, bueno, o informe das usuarios, un pouco o perfil, e ten toda unha serie de problemáticas a nivel físico, de osos, efectivamente, que onde podes meter unha asignación de mantenimento que non ten nada que ver, a persona que veo, efectivamente, está cualificada, pero para outro tipo de programas de entrenamiento. Entonces, que eu creo que aí tamén, eu algo comentei co xerente, creo que, ao final, eu non estou culpando para nada a monitora que veo de suplente, todo ao contrario, a empresa que realmente tampouco lle dou o perfil, e eu tiña que conocer, tiñanse que informar previamente, e houbera sido mellor que nos chamaran. Pero, bueno, xa vos digo, solucionei e díxenlle unha de dúas, ou se fala cas usuarias e non hai a clase, e se suspende hasta que se incorpore a titular, ou ben, tenesme que garantizar que vea unha persona que, bueno, efectivamente que ten a titulación, e se vea unha persona que ten a titulación completa, a titulación en Pilates. Vale? Estamos de acordo. Bueno, non sei. Sí. No pleno do pasado mes, el número 6, o alcalde comunicou que se reunira co presidente da Deputación xunto coa concelleira de Relacións Institucionais. Ignorábamos que existía unha área municipal deste tipo, miramos na página web e non atopamos nada respecto a concellerías e o traballo que desenvolven. Eu non sei que tipo de concellerías hai, porque somos 4 na Concellería de Relacións Institucionais. Solicitamos, por favor, que se faga público o reparto de concellerías e as áreas de traballo que desenvolve cada concelleiro ou concelleira. Creo que, se non na página web, polo menos informar cal é o seu traballo, cal é o traballo de cada concelleiro ou concelleira. Eu digo a vos, entendo que algún veciño pode dicir, pero vostede, que había un decreto en donde se asignan esas... E o traballo que desenvolve? Hai un decreto onde se asignaron esas áreas, vostedes, o decreto estuvo a súa disposición, que diga que non sabía que había unha concelleira de... Non o entendo. Non o entende, moi ben. Pois Pois eu pido... para iso están os decretos, están aí a disposición para miralos, e aí está, o día que saliu o decreto eso, hubieras preguntado, oye, cal é a área que levan ou cal é? Eu creo que, ben claro, relacións institucionais, pois son relacións institucionais co Concello. Medio rural, pois leva a área de medio rural, creo que é bastante... Deportes, creo que está bastante definido. Non sei que é o que quere que lle concrete, pero se hai que concretarlle algo máis ao detalle, concretase, non hai problema. Non entendi a pregunta, Dígolle, en primeiro lugar, fago as preguntas que eu considero, de acordo? Eu pídolle que publique as concellerías que hai e o traballo que desenvolven, para que a veciñanza tamén este informada. Porque estou pedindo, e eu podo dicir que fago as preguntas que eu estimo oportunas, e a vostede, porque vostede é o alcalde, contestas. Pero vostede, cando fixo a pregunta, fixo o comentario de que non sabía que había unha concelleira, e por iso digo, pero vostede non sabía dar ningún tipo de explicacións do que fago disso de facer. Os decretos que se firman e que vostede públicamente revisa, pois aí viña un decreto que ponía. Non digo outra cousa, quero dicir que xa fai tempo que saliu un decreto que se aprobou. Vale, pois pido, por favor, que se publique as áreas que hai neste grupo de goberno e o traballo que desenvolven. E volvo a dicir que as preguntas de Compromiso por Galicia farémonos a que estiamos oportunos, gústelle ou non. Besamos ou non documentación, porque a vostede non importa para nada que vese ou deixe de ver. Simplemente fagos a pregunta, vostede como alcalde responde. Eu
respondo, Bueno, estou respondendo. pois- A túa alegación, a pois pregunta, vale. decías que non sabías que había esa titularidade Vale. ou titulación, non sei como dixeches. Por Sí, eso te digo, que me sorprendiu como era unha cuestión de relacións institucionais. os Que cada decretos tamén hai para que miraros. Se vostede non mira a documentación, é problema seu. Pero, Pero sí, respondendo pero- a pregunta, imos publicalo, como vostede di. Moi ben, así me gusta. Pregunta número 7. Que finalidade ten que o Concello publique unha actividade de formación da plataforma Subtel para as asociacións organizada pola Diputación onde non concreta nin data, nin hora, nin lugar de celebración? Que se vai notar así, que non sabemos nin o día, nin o lugar, nin nada. Vamos a ver, para facer o curso primeiro temos que ter un mínimo de xente interesada. E alguén se vai interesar se non hai nin o día, nin o hora. Ese é o segundo curso que facemos, e de outra vez fixose da mesma maneira, apuntouse un lote de xente, cando había un lote de xente, consensuamos con todas eles a data, o día e a hora, porque é máis práctico que poñer unha data e unha hora que despois non pode ir a xente. Entonces, estamos facendo un grupo, xa está medio feito, e consensuaremos entre a xente que está interesada en facer ese grupo en poñer a data e a hora. Bueno, pois, eu entendo que cando te apuntas a unha actividade, que mirar as ter disponibilidade primeiro, pois apuntas tú, non? Pois eso é a forma de intentar que veña o maior número de xente posible. Ben, nos decretos hai facturas dunha ferretería de Negreira, outra factura do negocio de Santa Comba, outra dunha empresa en Santiago. Vostedes falaban de promocionar o comercio local. Vostedes no pleno de xaneiro deste ano criticaron que o anterior goberno utilizara a comprar a mercancía nunha empresa de fora. No trail xa dixemos que non había ningún patrocinador do Concello da Baña, ainda se promocionaba a boa calidade da mercancía ou do servicio que dan empresas de Negreira. Non sei se este é moi típico, bueno, é típico deste grupo que fai o que digo, pero non o que fago. A pregunta é por que non se está cumprindo o que se solicitaba con anterioridade? Contestoche. Cando se compra fora é porque non hai no Concello da Baña o produto que buscamos en calidad ou en concreto. Cando temos en comercio da Baña, cómprase da Baña. En canto ao dos patrocinadores, cando se patrocina algo hai que poñer colaborar en certa maneira para patrocinar. Aquí no trail non hubo empresas da Baña que quixeran participar en colaborar, por tanto non había patrocinadores. Creo que xa se lle contestou por escrito ademais nese caso. Sí, pero bueno, foi moi escueto a resposta. Aquí aparece en pantalón de tergal, aparece, creo que hai unha ferretería de aquí do Concello da Baña, cazadora tergal, pantalón tergal. Pois non as hai. Cazadora. Dígame vostede en que ferretería da Baña No, as hai. non sei, non sei dicir. Entonces, por eso lle Facer digo publicidade que o que hai, de negocios o que temos no Concello, que a calidad que se necesita en ese momento, pois collémoslo dentro do Concello, estamos facendo. Estamos traballando con comercios que nunca se traballou con eles na Baña. Moi ben. No, eu digo que me sorprende, non? Por eso, che digo. Vostedes criticaron que Estou che dicindo se que compraran... o que temos Espera, no comercio da Baña, témoslo no comercio da Baña. Vostedes criticaron que se comprara, creo recordar, falo de memoria, o bocadillo para Andaina Muxía, criticaron que se comprara fora, pero en cambio vostedes no trail promocionan os ricos bocadillos, os famosos bocadillos de Negreira. Pois eu creo que é o mismo, é dicir, ainda peor que ainda patrocinades a competencia do outro Concello. Ese era un patrocinador que veo o Concello. Xa. Se non tiñamos quen quixera patrocinar aquí, César, xa xo explicamos antes. Nos Sí, pero non estaríamos estou de acordo, encantados pero non estou de de acordo que nesa participaran comercios de aquí. Pero non Non estou de acordo participou nesa ningún. resposta. Di. Coño. Por exemplo, o tema dos bocadillos, vale? Que eu informei polo tema dos bocadillos, porque, bueno, ele está levantando mi tanto de bocadillos. Entón, Non é miña, senón o propietario vale, dos sí, outros... vale, eu vouche comentar o tema dos bocadillos. Porque efectivamente un bocadillo podes facer na baña, estou totalmente de acordo contigo. Entón, só vouche justificar e ti, bueno, decidiuse, e non sei, bueno, foi o tema dos organizadores, e eu preguntei por que os bocadillos, efectivamente, porque a mí, bueno, non me chegou. Estas persoas, cando van, eles fan un trazado e, evidentemente, implica unha limpeza que lle dedican xeralmente os fins de semana, vale? Entonces, eles veñen e é unha limpeza, bueno, dura, cas maquinillos e tal e cual, vale? Moitas veces, cando querían comer, os sábados, ás 4 da tarde, aquí na baña, non tiñan onde comer,
Seguro que non hai... Garantízocho. E podoche, bueno, non vou facer nada, pero incluso garantízoche. Na Valla Triste a San Vicente. A San Vicente. Vale. Incluso houve algún sitio no que chegaron e non tiñan ni bebida fría. E que lle dixeron tan tema que iban vir 2 ou 3 personas. Entonces, si é certo que en Negreira, este sitio en concreto, eles chamaban e tiñan comida quente cando eles o requerían. Entón, a modo de agradecemento, e eu creo que, bueno, pode... Non había aí un cartel anunciando o negocio, nós todos sabemos de onde é porque somos da zona, pero bueno. Sí, realmente, por tema de non de agradecemento, realmente, porque si lle prestaron un servicio ao longo dos meses que viñeran, porque o trazado non se fai 2 fins de semana, como sabes, evidentemente, entonces, sempre puderon contar con esta xente, entón, evidentemente, xa que che prestaron un servicio durante 5 ou 6 meses, bueno, pois o fixeron. Ese é o argumento, que non o vexo ni descabellado, ni... Vale? Entón, si é certo que eles aquí en San Vicente viñeron algunha vez a intentar, porque lles quedaba preto, por logística, e non houve maneira. Vale, eu non estou, bueno, non estou de acordo con esa profundidade. Eu creo que, bueno, non sei, se se busca opcións aquí no Concello da Valla, e máis que nada, cando desde o seu grupo político na anterior legislatura falouse largo tendido moitos plenos sobre esa temática. Eu esperaba que este novo grupo de goberno que iba a actuar de outra forma, pero penso que non. Vou seguir. Estaba vendo ahora aquí os papeles, estas chaquetas de Tergal de 6,71 €. Alguna ferretería sona me castén, digo, se podedes mirar. Bueno, vou seguir con as preguntas. Primeiro, solicitar que se publiquen na página web os resultados electorais como pasou nas pasadas eleccións xerais, caso o Concello ten acceso a unha información objetiva para todos, tanto na web como nas redes sociais. Segundo, un tema que vamos pedindo xa desde xaneiro 2017, que son os BESAS, os desfibriladores. Non sei se sabedes que o pasado sábado en Valdurura, un partido de veteranos que eu decido un rapaz, na instalación do colectivo onde eu traballo mes pasado, observou se había unha persona, un BESA, que de feito o prestigioso cardiólogo Juan Atei avala que os teñamos. Aquí na Baña temos un no Colegio San Vicente, que conseguiu a comunidade educativa, pero creo que faría falta un sobre todo para o Ministerio do Deporte, onde máis suelen ocurrir estas... Temos mirado varios presupuestos, estamos en contacto con unha empresa para ter un principio para poñer no campo de fútbol, e despois miraremos según o presupuesto, son móviles todos. Entón, se fai a festa a Filloa, podemos levála para o pabellón, se hai un partido no outro lado. Temos, a parte do desfibrilador, despois hai uns cursos que hai que ter, mirar personal municipal para que teña os cursos, pero estamos contados. Agora quería falar do proxecto que hai de Domes de Arriba a Ceilán, que, bueno, constame quanto foron cos veciños, con algúns dos que implicados ali. Entón, eu quería saber se vai haber algún tipo de expropiación ali. En principio non vai haber ningún tipo de expropiación. Vai haber acordo... Expropiación en sí non é necesaria, non é... Si é certo que cando están limpiando as cunetas están aparecendo pedras nas cunetas e falouse cos veciños para poder retiralas. Hubo un veciño na entrada que cediu voluntariamente para poder enderezar que non quedara así unha curva, pero expropiación non vai haber ningún tipo de expropiación. Seguindo no tema, van se cortar os carballos centenarios que hai ali? Probablemente algúns dos carballos que hai na parte de abaixo, estamos pendientes de un informe técnico, probablemente haxa que cortalos. Están... Bueno, esperaremos un informe técnico, pero creo que o medio técnico están en o que é dominio público. Certo é que incluso as raíces están xa levantando o trazado da carretera e que poden ser incluso un peligro para o tráfico. Como digo, os carballos ten máis de 100 anos antes, xa estaban antes incluso que a carretera de... Non é que os carballos invadan agora a carretera, son que se fixo a carretera despois dos carballos, non? Eu sempre vou estar en defensa dos carballos, parece un árbol autóctono que temos que defender, non é un eucalipto que nace en 10 anos, e creo que deberíamos de protegerlos. Tamén, o proxecto sufriu algunha variación.
porque a curva que sale no proxecto de abaixo, según me explicou antes un veciño que falou vostede con ele, que xa non iba polo mesmo sitio a curva. O trazado da curva non é o abanico que había no proceso inicial, queda máis corto por problemas técnicos. Eu que vos recomendo, cando se faga unha obra, é xuntar aos veciños. É que non pode ser que primeiro se enteren os veciños porque ven ali o cartel de Diputación, empezas a levar a maquinaria e despois vais a falar con eles. Estou de acordo con eso. Os veciños necesitan alegar, necesitan dar a súa opinión, que son os que van a disfrutar daquilo. Non poden ser os últimos en enterarse e ir a correr a tiro das cousas. Todo ten uns plazos. Estou de acordo con eso. Estuve falando cos veciños outro día. Bueno, eu entendía que era un proxecto que xa estaba aprobado, xa estaba aprobado en pleno, xa estaba teóricamente, simplemente quedaba licitar, entendía que estaba falado cos veciños e que o proxecto estaba medianamente consensuado. A miña sorpresa... Hai que cortar ahora un salvo, a miña e non sorpresa... se lle falou hasta ahora. Correcto. De feito, eu fun personalmente falar Esa con está a eles. maquinaria ali. Eu fun falar personalmente con eles, estuve cos afectados neste caso, e, bueno, quedei con eles en levarles un informe técnico, en valorar a situación e mirar as posibilidades que había. Con todos non, ainda falta algún afectado que ten aí finca para falar con ele. Bueno, eu estuve un outro día por ali, non sei se con todos os das fincas, pero nun principio cos que se lle podíamos ter no trazado algún problema de como era este caso dos Carballos, como é na casa de Jerry, que ten ali un muro que está moi xustiño, como é o principio de todo que xa nos pediu ele, xa nos dixo, mira, non hai ningún problema por a parte miña, entrar un poquinho máis, enderezamos, con esa xente falei con toda. Cada final da finca para tamén abrir ali un pouco o abanico para que cando os coches cheguen... Entón, a curva de abaixo sufre modificación con respecto ao proxecto. Sufre unha modificación, sí. Onde está a puntella. Eu quería añadir unha cousa, é dicir, o proxecto que non se fixo foron os técnicos, falouse cos veciños, na curva de onde se colle para a casa de Meniño, para arriba e a posar. E había dúas opcións que os técnicos puseron, pois computouse era ou a cortar e facer o abanico moito máis amplo que eran de ali a que ten a casa ali no campo de Cirama e ao lado da capilla. Eu personalmente falei e dixo que non había inconveniente. Verbal. Non sei o momento de facer o proxecto, Estou falando no momento de facer o proxecto. Se a regularización, a gente Eu penso que sí que houbera contacto cos veciños, non? Eu estou en contacto cos veciños e os técnicos tamén. E hai unha cuestión que eu poño de manifiesto. Cada vez que vai o técnico a facer a ata de planteo, antes de empezar a tocar unha máquina en calquer cousa, sempre se fala cos veciños. Non sei se fixo esta vez, se foi a máquina en Dugal e tal, sempre se fala cos veciños. Porque sabemos como é, unha vez que tal... Aí apareceu un cartel de Diputación, os veciños empezaron a decir que vai pasar aí. O cartel pode poñer o cartel, pero o técnico ten que primeiro que a ata de replanteo. A ata de replanteo sempre que traballen nos costes, juntamos os veciños por outra cousa. Se van a estar afectados nunha obra, se vamos a afectar o dos na súa Carballos propiedade non privada. sei se habrá que tirar algún Carballo, Os Carballos están en dominio público, están na cuneta, incluso Patajea impiden o Os curso Carballos non están en dominio público, os Carballos están nunha finca, se explicaron onte que un muro se fixo para aguantar o arroz os Carballos e levan ali moitísimos anos, non é que os Carballos teñen dominio público. Antón nos máis un familiar meu, digo que nos plantou nunha carretera. Entendo que no seu día non estaban plantados na carretera, a carretera sufriu melloras, aumentos e ahora mismo están, e de feito, se te ciñes pola lei, teñen que estar a 2 metros da carretera, non poden estar máis cerca, esos están totalmente na cuneta e 2, e esos están tocando no asfaltado. É certo que os Carballos estaban antes que o asfaltado, eso non o dudo, pero a día de hoxe están en dominio público. E insisto mesmo, Recomendo, temos un proteger técnico... as nosas árboles autóctonas, cando nos gusta que veña a Vía Mariana por aquí, que veñan todo, veñense fixando na nosa riqueza paisaxística, non no asfalto ni no Estamos cemento. de acordo en todo eso. Estamos pendientes da valoración do técnico E informar os vecinos, sobre todo digo os informados, falade con eles. E bueno, outra tamén, sigo falando tamén un pouco do noso patrimonio paisaxístico, do Parque Eólico. Outro día vinte en Santa Comba se organizou unha movilización que foron vestidos de negro, que foi tanto dos de Compromiso como os do PSOE, en contra do Parque Eólico que van ter aquí. Eu aquí sei que na miña parroquia se fixo unha reunión, vostede ainda non era alcalde, se lle dixo aos veciños que se podía montar unha plataforma e ir ao Concello a pedir explicacións. Cal é a postura que hai agora? É a mesma de antes, estábamos en contra,
Non hai ninguna... A postura, ahora mismo nós como grupo de goberno fixemos unha xuntanza ca empresa aberta con todos os posibles afectados para que viñeran e explicarlle a mesma empresa en que situación estaba e como estaba o tema do parque eólico. Viñeron a xuntanza, falouse, ali 100 e pico personas, non sei cantas hubo e tal, explicouse a empresa, explicou a situación na que está o parque eólico, está aí encima da mesa. Non hubo ningún tipo de movimiento, nin hacia un lado, nin hacia outro. A empresa comprometiuse a que en canto tuvera un mínimo movimiento de... Porque non se dixeron que a colocación dos fustes que tiñan anteriormente diseñadas as tiñan que modificar porque non cumplían cos requisitos, non estaban as distancias que tiñan que estar, que tiñan que remodificar o proxecto, no que está aí. Nos, como entidade, que somos todos a corporación, pois, cando teñamos que tomar unha decisión, tomaremos conjuntamente, entendo, os tres grupos que estamos hoxe aquí. Xa tomaches antes de... Eu personalmente, sin saber nada do proxecto. Eu tomena personalmente. Sin saber nada do proxecto. Unha folla, porque non hai nada tramitado. Eu personalmente, estando na oposición, fixen reunións cos veciños para explicarlle na situación en que estaba. Que explicaches, tío? Que lle explicaste? Viñeras a reunión e sabía. Non, eu Eu expliquei o que había. Que lle explicaste? Que había un parque eólico que se estaba tramitando. Correcto, foi o que expliquei eu. Explicaste unha solicitud. Unha solicitud. O que dei trillo é certo. Expliquei montaron a plataforma e tal. É certo. Eu expliquei que os parques eólicos, non estou negando, que os parques eólicos poden ser bons e poden ser malos. Que deberían ser os veciños afectados, deberían de formar unha plataforma como fan en moitos outros sitios. Entón, os veciños deberían de montar unha plataforma se están a favor, se están en contra. E o Concello vai ir a favor do que queiran os veciños, polo menos este grupo de goberno. Hai que empezar a casa polos cementos. O que non pode ser é como queiras ti empezar a casa polo tellado é dicir cousas que non viñan ao caso. Porque dixeches, hai que dar información. Non, a información non dete nada. Cando chegamos ao goberno, fixemos unha reunión ca empresa e cos veciños para dar información. Explicaron que están facendo un traballo de campo para valorar a ubicación de un parque eólico que afectaría a 3 parroquias. Foi o que explicou a empresa. A ver, a empresa fixo unha solicitud que está aberta esa página que é dentro do plano eólico de Gadilla. Unha solicitud, como ti se solicitas calquer cousa a un organismo, a xunta, digo que sea. Non hai nada tramitado, nada. Pero vamos a ver, Andrés, eu creo que o estou dicindo ben claro. Eu non dixen que estuvera tramitando, eu digo que están tramitando, e así o pon, que están tramitando unha solicitud para un novo parque eólico. Hai un medidor en onde están tomando unhas medicións, fixeron un traballo de campo, anduveron preguntando os donos das fincas, etc. Información, non hai nada máis que eso. Eso non ten que ser alarmante, pero a xente ten que saber o que hai. Información. Que tiñamos aquí información antes estaba nun queixón. Que tiñamos aquí estaba nun queixón. Información. Andrés, vostede tiña nada. información. É o que me dou a empresa o folio, que solicitou como que tiñas ti. Nada máis, non hai nada porque isto vai salir público. Eu non digo que haxa máis ou haxa menos. Vostede tiña información de que estaban facendo un estudio. E nos unha solicitud, o que non había máis, que é público. É un estudio que se está facendo, e non hai máis. A miña pregunta era, en Santa Comba mostraron a súa contrariedade, cal é a postura de aquí? Está a favor? A nosa postura vai ser a que collan os veciños. Nós vamos a apoiar os veciños. E outra cousa, os veciños afectados somos todos, non son só os que caen ali as fincas. O que está a riqueza toda é de todos, non podemos pensarnos que estamos de acordo en eso. Eu creo que aquí ten unha postura clara, cando estábamos na oposición tiñamos unha, ou a mantemos ou a cambiamos. Estamos de acordo en eso. Nos vamos estar ao carón dos veciños, vamos ter a postura que teñan os veciños. Unha pregunta máis. Habrá vecinos que queiran, outros que non. Está contestado. En Santa Comba teñen claro. Está contestado. Si queredes, facemos un día, levámoslo no punto do orden do día e tomamos unha decisión desde esta mesa. Consulta, non hai ningún inconveniente. No momento que haxa unha plataforma que solicito o apoio do Concello, pois valorámoslo. E se queredes levar nun punto do orden do día, cal é a postura do pleno en canto ao parque eólico, levámoslo no orden do día de calquera pleno. Tomamos unha decisión e imos. Non hai ningún inconveniente. Non, pero se eu ainda me acordo que pena
ao pouco de entrar vos aí, preguntou onde está o proxecto do parque eólico, é dicir, que estabas vos tan preocupados, sabendo, e eu sabía, José Antonio, porque sabía, Que había un proxecto que para un parque eólico. Escoita. Pero que parece mentira Como que sale esté tú? negando. Non estou negando que non había proxecto Pero ningún vamos aquí, a ver, non Andrés, proxecto, escoita. ¿Qué tenemos que esperar? O A que esté trámite. feito un proxecto. No, Pois non é, entón, escoita. bueno, hai que dar información. Pero escoita o trámite. Escoito. Primeiro vai a solicitud. A solicitud da empresa. Depois tramítase impacto medioambiental, o dos veciños, todo eso. E cando se publica no DOGA o Concello, publícase, e se non, secretario, me correges, se é así ou non é así, traen o proxecto para ver onde vai e facer todo eso. Que é así como pasou co da lei de arriba, como pasou co que vai con 3 concellos, vai o libro da Cámara, é así, está aí, traeno e a publicación. Por qué? Porque é o momento que sale a información pública. Que non é, cando sale a información pública non é que se vai facer, Si eu non digo o contrario. Se eu quero que quede constancia en eso, e non preguntar onde estaba o proxecto, que pensando que tiñamos o proxecto non temos nada. Había unha solicitud presentada por unha empresa. Vale, pois iso é o que teñen que saber os veciños. Que Non hai nada solicitud. tramitado o día de hoxe. Correcto, pois iso é facilitar o que se sabe, non que hai unha Andrés, solicitud. non é certo que habría con pelos e señales un plano ca situación exacta das O cabinas plano, eléctricas e... no. O plano, Comprobaremos. comprobo cando queiras. Mas asunta, comproba. O traeremos. Aquí non hai. O plano, o único que andaba co plano era a empresa. A empresa que andaba por aí, o plano. Pero o plano é o mesmo que E está usted ese plano non o viu? No, entregaron despois de que tuvera a reunión ali. Incluso supe eu a reunión que tuvo ali cando tuveron unha reunión con xente que había de Fipás. Supe na onde hubo a reunión. Da empresa como propietario. O que Non está claro vamos a sacar o que cosas. está claro que os veciños teñen que saber, Claro que teñen que saber. ter a información. Pero, a ver, Nada o máis. primeiro que ten que saber é que cando hace un proxecto por onde vai toda a historia, como o proxecto antes que figuraba da obra. Sabemos como é o proxecto para falar cos veciños. Sabemos como é o proxecto do parque eólico para falar cos veciños. Non falar cunha folla. Non falar cunha folla dun plano. Os veciños o que se diu é a información. Alguna pregunta máis? Damos por finalizado o pleno.